asesino. No más esconder los errores del sistema. No al Estado terrorista que encierra a quien le sobra y a quien lucha contra él. No queremos nadie preso y lucharemos por eso. No, no, no más presos. No, no, no más presos. No, no, no más presos. Carlos, agora queremos velo fora. Carlos, agora queremos velo fora. Carlos, amigo, a xente está contigo. Carlos, amigo, a xente está contigo. Carlos, agora queremos velo fora. Non son terroristas, son antifascistas. Non son terroristas, son antifascistas. A Carlos, agora queremos velo fora. Carlos, amigo, a xente está contigo. Carlos, amigo, a xente está contigo. Carlos, amigo, a xente está contigo. Abaixo os muros. ¡Amnistía! ¡Votan! ¡Amnistía! ¡Votan! Carlos, vive xa. Carlos, a rúa, a loita continúa. Carlos, amigo, a xente está contigo. Carlos, amigo, a xente está contigo. ¡Abaixo os muros das prisións! Abaixo, ¡Os muros das prisións! a Carlos, agora queremos velo fora. A represión non é a solución. A represión non é a solución. A represión non é a solución. Vai ser o comunicado a carta que mandou Carlos dende a cadea. Esta é a súa democracia. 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 A todas e cada unha das que participaste esta tarde na manifestación polo meu barrio. A todas e cada unha o meu agradecimento pola vosa sonoridade. E as que non estiveron, pero están aí co seu sorriso e co seu alento, que tamén os sinto. Gratiñas. Non vos podedes imaginar o que significa de apoio moral que te cheguen este tipo de novas. A todos e todas moitas gracias polo voso agarimo. Quero destacar a importancia das vosas movilizacións, que non sigue impune este novo atropelo depende, en gran medida de vos. Tentan por todos os medios de criminalizar a solidaridade cos presos políticos. Non queren que as presas sintan o apoio da rúa, pero unha vez máis esa bantanda se equivoca e a vosa solidaridade racha con todos os muros. Ante a represión hai que amosar a nosa unidade. Se nos tocan a un, tócanos a todos e todas. Decía alguén que a solidaridade é a ternura dos povos. Non perdamos este dito e non perdamos nunca, nunca as ganas de reír, as ganas de soñar e as ganas de loitar. Adiante sempre, por un mundo sin opresores nin oprimidos. Unha aperta, Carlos Cela Xoane. Y hoxe aquí non nos permite violentamente seguir este acto
detención de Carlos Cela Seoane. Unha detención espectacular, como a residentes do barrio lembraredes perfectamente. Unha detención que provocou e buscaba provocar alarma social. Desde o primeiro intre se lle aplicou a excepcional lei antiterrorista, lei que conta coa posición de calquera organismo independente que defenda os dereitos humanos. A súa casa e o seu bar foron registrados, confiscando materiais tan perigosos como libros e material de oficina que calquera de nós podemos ter nas nosas casas. Actualmente, Carlos se atopa nun cárcere de Madrid, en situación de prisión preventiva, a espera de xuízo. Situación que, legalmente, podería alongarse ata nada máis e nada menos que 4 anos. Se atopa nesa situación sen probas que o incriminen o máis mínimo coa suposta vinculación á banda armada, que é do que está acusado. Sí, Carlos ten 2 irmáns presos, por vinculación con Grapo e o ilegalizado Partido Comunista de España reconstituído. E iso levoulle a coñecer de primeira man e a denunciar a situación das persoas presas no Estado español. Carlos está no cárcere simple e exclusivamente por solidarizarse e denunciar a situación de falta de dereitos e de incumprimentos das propias leis e normativas penitenciarias que os seus irmáns e moitas outras persoas están sufrindo. Coñecemos a Carlos desde hai moitos anos. Os seus amigos, as súas amigas, familiares e veciños solidarios exiximos a liberdade inmediata para Carlos. Non comprendemos como a xustiza estatal pode ter a unha persoa 4 anos presa sen probas a espera dun xuízo que, por certo, carece desde a súa gestación das máis mínimas garantías jurídicas. Hoxe reclamamos activamente aquí que prevaleza a súa presunción de inocencia e non queremos que Carlos sexa un efecto colateral máis de determinadas estrategias partidistas con motivo das próximas eleccións. Denunciamos tamén o papel xogado pola meirande parte dos medios de comunicación masivos, saltándose esa presunción de inocencia e confundindo a opinión pública con supostas informacións sobre a súa persoa e a súa familia. Mais sabemos, hai uns días pudemos comprobalo falando cara a cara coa xente deste barrio, que non todo o mundo se cree a versión oficial. Sabemos que hai desconfianza e descontento con como nos queren facer creer as cousas. A xente non somos parvos, e neste caso hai demasiadas cousas que ulen mal. Por todo isto, xa para rematar, facemos esta convocatoria hoxe aquí, ao carón do seu domicilio, onde leva vivindo prácticamente toda a súa vida e onde queremos e exiximos que volte canto antes. Carlos, libre agora!